Andrea. Roy, pero que guapo estás. Ti, Sole. Non é que cando hai percha... Pero entón, Sonia presentouche a moza antes que a nós. Ai, pero sodes parella. Sí. O mundo é un pano. De que vos coñecedes? Da facultade. Ai, que casualidade. Roy é amigo de David desde que eran así. E aí o temos, casando. Estou seca. Imos por algo de beber? Sí. Sí, non? Sí. Desde cando... Hai uns meses. Foi por iso. Descubriches que che gustaban as tías e por iso marchaches. Creo que agora non é o mellor momento. E cando é? Desapareciches. Ti tes idea do que pasei? Estaba preocupado. E cá foi a miña sorpresa cando chama a tua nai e... Acababa de verte, estaba todo ben. Só decidiras bloquearme da tua vida sen unha puta explicación. O noso rematou e punto. Non me estragues isto. Que tal? Grazas. Imos para fora. E que hai entre vos os dous, pillins? Pregúntalle á tua moza. Xa me gustaría. Sonia. Debes pensar que son patética. Usar renta para... Ah, perdón. Ai. Pero entón non estades xuntas. Roy. Roy! Agora dedícaste a alugarte. Mira, non é asunto teu. Tanto te avergonzas que non podías dicirme. Para que botaras todo a perder? Así de cabrón son para ti, Perfecto. Pois escolle. Ou temos dunha vez a conversa que me debes, ou entro no comedor e contolle todo. Nin se socorra. Amigos, E logo non sabes por que te deixei. Fai o que che saia dos collóns.